Pois, pois eu extraño varios, pero igual o que máis extrañei foi que se fora o bombardo boreal. O bombardo que estaba nesta montaña que rodea o río, que chamase o Penido, e o meu pai chamáballo o Piñón de Gibraltar, que nunca o vi nin en televisión, non sei como se lle ocurrido dicir, chamallo o Piñón de Gibraltar ese, é moi parecido, esa montaña que rodea o río, o Penido. E aí estaba, aí non se sabe os bombardos que habría, que é o boreal, o máis grande que hai de todos. Ten unhas orellas de pluma para arriba, é enorme. Entonces viñamos de Villamor por ese carreiriño andando de Villamor, así entre Lusque e Fusque viñamos de cara a Villamor, e xa empezaba a voar, e indo ao pasar o río na ponte, no alto dunha pena, e así entre Lusque e Fusque indo vías así outra luz no alto da pena. Pero vía muchísimos toda a ladeira adiante, e daba a volta a montaña mirando para Vidallón, ali tamén non sabía. E entonces contestaban uns aos outros. Había os grandes, máis vellos, e facían sonaba o río encima da ponte naquela pena, no bico da pena. E depois había un outro máis noviño, con menos edad, tal, algo máis arriba, un pouco máis ao lado, e facía e os máis grandes estaban encima da ponte alto daquela pena, cando pasaban a ponte do río aí, abaixo. Sonaba o río, e había xente que lle tiña moito medo, non lle facían daño a nadie. Despois da Andoiña e os vencejos, que máis altura collía era o Eriolo, un Eriolo parecido a un merlo, así de grande, de colores preciosos, amarillo. Non sei onde cor del alto debe quedar algún, aquí non hai. E xubiaba. Cantaba aquele páxaro amarillo, o Eriolo. E aquí houve lobos toda a vida, e viñan aquí entre as casas a buscar os perros, de noite. Pero agora volve a haber, ainda vai uns cuantos lobos, pero non se meten entre as casas polos perros como antes, non. Non se acercan tanto ás aldeas, como tamén ten moitos xabarís nas serras e corzos, os vanos apañando para comer. Pero antes viñan aquí entre as casas a buscar os perros. Pasaron por riba de min, e riba das antenas e por as serras arriba, deitado nun camiño, un camiño que estaba así moi profundo, moi fondo, por baixo, e allí pegaron cas cabras e as ovellas, e saltaron, e deitado no camiño, pasaban 3 camiños a un tempo, detrás das cabras e das ovellas, e eu deitado no camiño así moi fondo para baixo, nin me viron. Pero xa estaba un pé a pedra limpa nelas, non lle poderon botar a boca. Eu corría tanto como o lobo, cando tiña 8 ou 10 anos. Sí. E pasaron por riba de min, deitaron no camiño e non me viron. O camiño estaba moi fondo, e que te agarro e que te pillo. Eu estaba con unha ovella moi grande, que a comprara un veciño de aquí, e na Ribeira en Quiroga. Unha ovella enorme. E as cabras iban algo de diante, as cabras non corren máis que as ovellas. E se lle tocabas un corniño, ainda escapan máis que se lle tiras uns tiros de escopeta. O toque do corno teño muchísimo medo. Si, os lobos, ainda fará
Ainda non hai 2 anos, estaban aquí no noso monte, que hai unhas antenas aí que arriba, pois está a ladeira arriba, que hai unhas antenas. Estaban aí e contestaban do lado de Villamore. Estes debían ser 3 machos que estaban aí polo boi. E do lado de Villamore había unha femia que as crías, con 5. E contestaban uns aos outros, sentírenos desde Vidallón. E arriba nas antenas, pois a ladeira arriba, e no boi viron, que o veciño viu 3 no boi, pasou diante do coche 3 no boi na nosa pista, 3. Dicía, o meu pai tiña unha pequeniña copla e agora fixen unha muiñeira dela. Pero non recordo a letra toda, porque normalmente as muiñeiras case é difícil que tiñan letra, pero esta era unha que cantaba o meu pai e agora fixen unha muiñeira dela, tal cual. E te acordas de algo? Cantaba varias veces, hasta que tiña cerca de 70 anos cantaba. Somos los pinches de agua de Tormes, somos los pinches de Barcelona, somos los pinches de agua de Tormes, somos los pinches de Barcelona. Non recordo má a letra. Non sei se o meu irmão que estaba en Madrid recorda algo máis, pero... E despois... E aí dáse a volta á muiñeira. Xa dá a xente a volta bailando. Pasa, pastora. Pasa. Pasa. Volví lá ao zorro e apareceu a mañá que algún veciño. Claro, pero todas as formas dúas. E unha era nova, das que estaba ali morta. Depois polo teito. E mira o teito como que ainda levou unha e a outra porque lle escaparía. E deixou outra morta. É que despois hai que alagaban moitos pais a veces de noite. Antes traballábase con carro e vacas e sentía os carros, non sabes? E traballabas moito máis no campo que traballas agora, porque había moitos veciños. E aquí había casas hasta de familias de 7 a 11 personas. Que agora pouco máis hai en todo o pueblo. Que había antes nunha casa, se me descuido. Agora é pouca xente. E si, antes aquí a juventud cantabanche moito cando regresaban do monte de traballar ou silbaban, que iso desapareceu. O de silbar agora non che silba a xente como silbaban antes, nin cantar así polo campo. Unha vez a miña abuela, por parte de pai, que vivía en Santa Mariña, e cantaba moi ben. Se ve que estaba cos porcos no prado, e que deu un cantar e varias veciñas o que a escoitaban. Que non esperaban que cantara así. Como non, ela coincidiulle estar aí uns días dunha vez, e foi cos porcos, pero non vivía aquí. Non sabes, viña cando era pola festa, ou pola malla, ou pola así, cando tiñan así moito apuro de traballo. Naquela época era o que había. Cando eu me casei, que caseime no 66, que tiña 20 anos, e na miña juventud bailábamos o son dos padernas. Doutras pouco.
os de Romeor, que neses que tamén tocou o José Luis Fuxo, que é moi conocido, que está na banda de gaitas de Jefe en Orense. E despois eran os que máis actuaban naquela época cando eu era nova. Despois xa non, despois xa viñan de outras aldeas da fora a actuar por aquí, porque xa a haber carretera xa había outra situación para se mover, pero eles aquí tiñan chido tocar aos carnavales, estaban 3 días en Salcedo, aí na Póvoa do Brollón. Os carnavales por aí foron moitos anos, que eu recordo. E no 81 deixaron de ir, e despois xa non nos volveron chamar. Xa deixaron de ir porque algún que había enfermo, outro que marcharan, xa se desfixo. Primeiro empezaron que lles deron un teleclub para cada aldea. Debeu ser a últimos dos 60. Si, a últimos dos 60. Despois as televisións, porque aquí, a ver, esta luz non veu hasta o 69. A primeros de marzo. Houve outra luz, antiguamente, que era con un dinamo desta auga do río, que é o río pequeno, que había Premiraz Paderne. Pero esa luz daban a anoitecer e quitaban a mañá. Pero iso, claro, non era para poñerlle un electrodoméstico nin cousa ninguna. E esta, claro, xa che digo, veu a último dos 70, pero eu despois cancións que oías na televisión, cancións que xa as tocaban os de Paderna antes de oílas na televisión, porque eles mandaban esas partituras, non sei, é que agora non sei de que zona de aquí, se lles viñan por correo. E ademais, compañeiros do meu home, dos músicos, algúns foron a Barcelona e algúns a Madrid e seguiron actuando alá de músicos. De músicos. Que xa falleceron, que non vive ningún. Non. E aquí tamén fixeron algo de compositores, entre eles, pero debera ser pouco, porque despois é o que che acabo de dicir, se marcharon, porque nesa casa que eran 5 irmãos, a ver, toda a vida hai 5 irmãos e os pais, onde se ve, quererían facer a súa vida independiente e formar parexa. E claro, uns se foron a Madrid e outros a Barcelona, e outros quedaron aquí e seguiron funcionando de músicos hasta que non puderon. Había moita máis xente, mocedade de vellos, porque estas casas estaban cheas de xente. Había casas que tiñan a 5 e a 6 e a 8 fillos. Entonces había moito máis ruído. E hoxe non hai nada. Juventud non hai. E os viejos van morrendo e imos quedando os intermediados. Moito sonido, porque antes todo o mundo tiña vacas. Entón, a mañá empezou a botalas e metelas nas cuadras. Había moito máis ruído. Moito máis... Como había moita xente, había moito máis... Bueno, moito máis traballo. Porque o metelo ganado... Algún iba ben, outro, en vez de meterse, volvíase para atrás. Pois a mellor levaba unha voz zumbada no lombo, para que collera para a cuadra. Antes, o sonido macho sentíalo ben, porque
Era todo terra ou pedra. E sentía o ben, tas. E non máis o sentía o ben. Mas é terra non, a terra sintes menos, pero se é algo de pedra, sentese moito. E como facía o macho cando detectaba que había lobos cerca? Dá así, como estornudando. Unha orella para diante e outra para atrás. Sí. Aunque non viras, tú, pola postura del, porque diría, teo de diante, botaba de diante, e eu atrás, e moitas veces agarrábamos o rabo del candere para arriba, agarrábamos o rabo del que axudaba a tirar polo. Pero de noite non, de noite te ve polo ramal, pola corda, porque pode tomar medo e así se ves tú diante, non colle medo. A primeira vez que viñen ao Courel foi no 98 e os cambios que apreciei máis foron de establecementos abertos, o que había no 98 a cando cheguei xa para vivir aquí, que foi no 2010. Evidentemente, dende o 98 ao 2010 eu viñen ao Courel porque me gusta a montaña e me aloxaba como unha turista, e sí que é certo que non observaba o Courel como observo agora. Agora non vou decir que son unha nativa, pero sí que me sinto parte do territorio. Bueno, eu son de Vigo, e xa para empezar nunha cidade hai o ruido da cidade que aquí non hai. Pero nos momentos de desconexión en Vigo son no mar, ou os tempos de ocio habitualmente eran no mar, entón eu o que noto de diferencia de son é que o son do mar é un son repetitivo, constante e incluso moitas veces ensordecedor cando hai moito vento, e en cambio no Courel é tranquilidade. A comparación, bueno, eso subir o Formigueiros, por exemplo, estar ali arriba é silencio ou poucos sons ou sons relacionados coas aves. Bueno, agora na primavera tamén vos dicía antes, os sons das aves que están cantando, que están empezando a ter as crías, bueno, é un son moito máis tranquilo. É certo que está o río Lor, que tamén é un ruido similar ao do mar, non? Un ruido forte e constante, pero para eso tens que chegar ao río. O habitual é máis a tranquilidade e a relaxación que o son do mar, que é un son máis agresivo para mí. A sensación de paz que hai na montaña non a tes noutro sitio, realmente, sí, pode ser que inflúa, claro. Non o pensara nunca, pero sí, influirá, claro. Entón, bueno, é unha visión distinta un pouco de turista que ves aquí, que, ai, que pena que xa non está aberto isto, agora se fai isto outro. Claro, agora me dá máis pena o que acontece, porque vas vendo como se vai marchando a xente, que é un problema que sabemos que existe, claro. Respecto á paisaxe, sí que é certo que para min aumentou moito o matorral. Desapareceron prados que eu vin e agora hai brezos, ou sí que esa transformación da paisaxe dos prados a matorral. Tamén é certo que moitas veces vexo a paisaxe e digo, para a cantidad de xente maior que hai no Courel, isto está moi traballado, porque se pensas quenes viven nas aldeas, agora teño enfrente a aldea de Esperante, e para os poucos que están, pois hai bastantes prados traballados, e aínda que le van hogando os prados. Eso é un orgullo, non? Que a xente siga traballando, a xente maior que non perdeu o hábito de traballar, eso é bonito, pero bueno, sí que observo esa matorralización do Courel, que é unha pérdida de diversidade. No fin e ao cabo, a diversidade consiste en distintas paisaxes, distintos ecosistemas, e aquí pouco a pouco están desaparecendo ecosistemas.
os humanizados están desaparecendo e son importantes tamén. Porque a veces cando me preguntan onde vivo, digo, vivo no paraíso. Vivo na terra como chama de máis bonita que existe no mundo, para mí, lóxicamente. Evaristo, que sonidos recordas da túa infancia que agora xa non existan aquí no Cabrel? Pois moitos que é unha pena que se perderan, sobre todo de certos oficios ou tradicións, o tema da pisa, o golpear do saco da castaña encima do cepo, que era algo moi que durante un mes e medio era habitual aquí na aldea de Froxán. O sonido da serra de aire, un sonido tan sumamente como chama de chamativo, que os sonidos páxaros que hoxendía xa non quedan. E aquí como chama apenas se escoita ahora o cuco, que era algo que estábamos todos deseando, non? Era a ver o primeiro do rapado pobo que escoitaba o cantar do cuco. O cantar do uriolo, era algo tan como chama de chamativo, como o colorido que tiña, non? Era cousas que se foron perdendo. É verdade que son sonidos, o sonido mesmo da auga do río, cando no inverno viñan aquelas grandes cheas, como chamamos aquí, e sentías aquí desde a aldea, sentías o río, aquele ruido que facía, eran cousas que, bueno, que casi se van perdendo, porque agora non hai aquelas enchentes de auga como había, non hai cousas que van quedando no recordo, e que xa temos uns cuantos anos que vivimos aquilo de anos atrás, e adotamos moito de menos todo eses sons que hoxendía nos volven á cabeza, claro, eu cada día me volven á cabeza, máis ou mesmo cando chega a primavera, que é cando empezas a ver a vida que hai dos páxaros e por aí, e dices, que pouquinho está quedando, como falta aquel, falta o outro, e dices, a este paso quedámonos como chama de sin sonidos, quedámonos co ruxir do vento, e que esta tampouco xa non sona como antes, porque antes estaba na casa por a noite cando había aqueles vendavales fortísimos, e claro, as casas mal ailladas, non tiñan un airamento que tal, e sentías un aire, que aquí sempre había aquel dito, que dicían, aí ando a vaca amarela atrás do boi de barranco, cando facía moito vento, non? E eran cousas que, bueno, pues que se foron perdendo, que quedan aí. Bueno, eu creo que o máis representativo de Ferreirós é obviamente o río, e iso é algo que noto moitísimo desde sempre recordo. De feito, moita xente cando me ven a visitar é como que non que lle moleste, pero que sí que o ten moi presente, e a min, por exemplo, xa, ou a meu pai que levamos aquí toda a vida, xa se forma parte do ambiente, xa estamos tan acostumbrados a escuitalo que non nos damos conta. Pero sí que hai xente que ven aquí e dice, pues, como non che molesta, ou como se escuita, que fuerte está, non sei, cosas así. Sí que, por exemplo, cando era máis pequena, nós agora temos ventanas de Climalit, porque aquí fai un frío no inverno que se nota. E cando era máis pequena, pues, tiñamos estas de aluminio normales que deixaban pasar máis o frío, pero tamén deixaban pasar bastante máis o ruido do río. Entonces, non sei se ten que ver ou non, pero aí acostumbrámonos todos super ben. Despois, pois sí, os paxaros agora disminui bastante a población general de paxaros, ardillas e todas estas cousas, pero de sempre. Despois bichiños así, grilos e todo eso sí que se escuitaba máis antes tamén. Pero bueno, en xeral, o da carretera, por exemplo, porque nós tamén vivimos ao lado do río, pero vivimos tamén ao lado dunha carretera, non é moi transitada. Obviamente en temporada alta ou cando hai máis turismo, cosas así, sí que pasan máis coches, pero bueno, eu creo que máis ou menos sempre foi o mismo a nivel de
ruidos e sonidos e cosas destas, sempre houve o mismo tránsito de coches, máis ou menos, igual a veces un pouco máis, o que che digo, pero polo xeral, que eu recordo. E pouco máis. Xusto ahora acabas de escutar a porta. Temos unha porta no bar que fai mogollón de ruido, que escuta así como ñi. Se algo tamén, non sei se virá aí alguén, é como o timbre da casa, que dice ñi. E ahora creo que xa estou un pouco máis acostumbrada, pero cando empecé a salir ali, o sea, cando me fun aquí da casa, que me fun aos 16 a facer bachillerato a Lugo, sí que me molestaba, o sea, a nivel de molestia, de coches, non sei que, a xente, sobre todo, agobiame muchísimo todo o barullo que fai cando vas pola rúa e hai eso, está moi transitada, así que é como que me molestaba, pero ahora últimamente mellor, porque claro, aquí non é que se xunte tanta xente, igual nunha festa ou cosas así, pero polo normal é así máis tranquiliño. Si que no bar, pois hai veces tamén que a xente empeza a falar máis alto, cosas así, pero bueno, eso como tamén forma parte do traballo, de igual é o estrés ou o que sea, tampouco se lle dá moita importancia, pero sí con outros, sí. E contanos, Lara, un pouco a túa experiencia, a túa vivencia de aquí do Courel, que notas que, porque claro, ti, inda que chegaches con 3 anos aquí, pois, bueno, eres unha rapaza de que gustache estar aquí, tes amor pola terra e adaptaste moi ben, e o normal, pois o mellor xente da túa idade, pois que non tira tanto por aquí, que o lóxico é que se marche, non? Pois ti crees que influye pois esa paz, esa armonía, esos sonidos da natureza, de que ti estés aquí a gusto e que ti aprecias ese tipo de cousas? Fálanos un pouco desa historia como sonido, non como ruido, sabes? Vale. Pois sí, obviamente aquí, pois polo que comentaba, que hai menos xente, estás completamente en contacto ca naturaleza. Aquí somos igual agora 3 habitantes, entre semana, eu agora xa non estou, pero bueno, cando estaba eu, pois éramos igual 3 veciños no pueblo ou algo así. E sí que conectas de outra forma, supoño, que vivindo nunha cidade aí. Estás rodeado, pois iso, naturaleza, de árboles, é todo un sistema montado no que non intervén o ser humano a nivel carreteras, semáforos, senón que estás aquí, os árboles, os paxariños, os bichos, o sonido do ruido. E estás de outra forma, de outra tranquilidade. Sí que é verdad. Entonces eu non sei se bueno, adeteime ben porque me criei aquí e xa estou acostumbrada. Pero sí que inflúe esa, por exemplo, a xente que ven visitarnos tamén, eso de un pouco de tranquilidade que aporta o sitio non é solo que estemos rodeados de visualmente, non de árboles, de que non ves coches ou o que sea, senón do que che entra polas orellas, que é, pois, silencio ou ruidos que van acompañados ca natureza, entonces eso sí que se nota.